Tamén chegaron a Belino os trasnos, que hai moitos. Sí. Ti sabes que na xente do Rodor hai moitísimos trasnos. De miurgos hai algún ou... De miurgos hai moitos. E creo que hai poetas, músicos, o sea, que artistas tamén hai un pouquiño. Imos disfrutar todos de todas, porque este é un espectáculo que formamos dende o corazón que late en cada un, dentro, moi profundamente de nós. Grazas ao Liceo, como sempre, por acollernos nesta fermosísima casa no Templo da Cultura, e grazas a todos por chegar a este encontro poético, musical, onde honramos a palabra como signo e como símbolo, elemento de comunicación, de sentimento e de emoción. A palabra que une, a que nos redime, a que nos libera e a que nos supera. Cantas veces? Benvidos todos, meus queridos espectadores, á festa do San Xosé das Musas, da man de nós, a xente do redor. Benvidos. Imos abrir esa fermosísima portada que nos espera. Ven por aquí, Anxos, que ímolo facer, porque se fago igual xa cargamos a lona. Non, axúdanos aquí, sobre todo que veñan as cámaras, a Televisión Española, todos estos. Está aquí o cazamamentos. A ver, chan. Papoulas do Infindo, de Anxos do Souto. Propio decir, Marina, Papoulas do Infindo, de Anxos no Infindo. Papoulas, pois aquí hai un erro. No Infindo. No. Sí, N-O. Papoulas no. No, nese lugar que é chamado Infindo e que non ten fin. Esas mesmas. As papoulas no. Como se fora unha casa, non? Que agora encontrei o cando. Plan duro. Que fixeron con esta fermosísima obra. E agora van a contemplar a obra original. Así que, a partir de la ter aquí diante, xa sabedes que contra o original non hai nada. Non hai nada. Vedes, está ben fermosa. Fantástico, un aplauso para esta maravilla. Sí.
Igual, a súa autora ten que decirnos algo. Ai, Xos, por favor, aí no micro.